Volven as proxeccións do Cineclube do Carballiño cun estricto protocolo fronte ao COVID-19 e comezan hoxe coas proxeccións para os máis pequenos. Miguel de Cabo, o presidente do Cineclub, explicou na presentación da nova programación do cine que medidas estableceron que eran incluso máis exixentes que as impostas polas autoridades sanitarias. Estableceuse un protocolo para acceder e sair do auditorio. Limitarase o aforo ao 30% e desinfectarán antes de cada sesión. Os espectadores que queiran ver a película xuntos terán que entrar xuntos. Haberá 2 asentos de separación entre cada persoa e utilizaránse só as filas pares ou impares para cada sesión. Estas e outras medidas explicounas o presidente do Cineclub, Miguel de Cabo. Tamén desinfectaremos antes da primeira sesión e entre a primeira e a segunda sesión desinfectaremos butacas e manillas e calquer elemento que poidera ser manipulado polos asistentes con produtos homologados. No referente á entrada e saída do auditorio, xa faremos cambios a nivel taquilla, xa que entregaremos a entrada co cambio que teñamos que entregarlle a persoa que adquira a entrada, pero esta persona non terá por que entregarnos de volta o bono de socio do Cineclube, xa pode romperela directamente. Tamén, os que estades acostumados a vir, sabedes que temos unhas fichas que tamén se reparten polos bares, que conteñen a publicidade e información da película de cada venres. Pois esa ficha será entregada tamén polo membro que este na taquilla. Se preguntará a persoa se quere a ficha e se lle dará, e así evitamos que outra xente ande manoseando esas fichas. No relación ao acceso á sala, faremos como un circuito pechado. A xente entrará pola porta esquerda a nivel de chan, pola porta dereita a nivel de chan e a saída pola porta esquerda. Obviamente a mascarilla vai ser obligatoria tanto na entrada como na saída e logo tamén durante o visionado da película. Para sair do auditorio indicaremos a xente que empezaremos a evacuar a xente dende a parte de abaixo do auditorio, para que non se formen aglomeracións nos pasillos e nas salidas. Iremos por filas, entón. E as portas, isto é importante, porque a xente acostuma a entrar polas portas que hai ao lado da cabina, esas portas permanecerán pechadas para o público. E dende hoxe e ata o 3 de setembro ás 7 da tarde, os cativos serán o público protagonista das sesións de cine infantil da man do Cineclub no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. Hoxe proxectouse unha aventura moi animal e mañá martes 1 de setembro poderemos ver Dragón 3. O mércores 2 de setembro, Mascotas 2 e remata o cine de ciclo infantil o xoves 3 con Zapatos Rojos. Porque para Carballiño, o feito de que se volva a ver espectáculos no Auditorio Municipal, que por a situación na que vivimos, levaba xa uns cantos meses sin haber. De maneira que, imos empezar xa o día 31 de agosto, nos empezábamos casi sempre ao pasar as festas de setembro, pero vendo a situación actual, decidimos que era necesario empezar a impulsar a cultura aquí antes, canto antes mellor. Imos empezar no 31 de agosto, 31, 1, 2 e 3, con un ciclo dedicado fundamentalmente ao público familiar e aos nenos máis pequenos, con 4 películas que van ser no auditorio ás 7. Despois, a partir de aí, comenzaremos as nosas proxeccións habituais en venres.